Moitas grazas a todos, moitas grazas. Alcaldesa de Trazo, moitas grazas. Ilustrísimos membros do xurado, público, cidadáns. A partir de hoxe, o noso país florecerá, volverá a ser respetado no mundo. Hoxe asinarei unha serie de medidas executivas históricas, de forma unilateral e inminente, por suposto. En primeiro lugar, a Ponte Albar comezará a chamarse Ponte de América. En segundo lugar, o río Chonia será nomeado Río Colorado. En terceiro lugar, declararemos un estado de emerxencia nacional na fronteira do sur. Deterase a entrada ilegal dos mexicanos que cruzan a fronteira de Santiago. Restableceremos a política Quédate en Santiago. E por último, declararei a parroquia de Silvestre como o estado número 51 dos Estados Unidos de América. Trazo será grandioso de novo. Trazo first! Aí entran os xeitosos de Trazo, pero mandaron unha mensaxe. E a mensaxe é a seguinte mentras entran: benvidos ao aquelarre máis máxico do Entroido. Esta tarde, desde as profundidades das fragas galegas, espertaron os seres encantados da nosa terra. Somos mouchos, corusas, sapos e bruxas, os guardiáns da queimada, e vimos para envolvervos na maxia do lume do misterio. O son do noso conxuro, o aguardente arde para afastar os malos espíritus, mentres os nosos bailes e cánticos enchen as rúas de festa e tradición. Porque esta tarde, entre chamas e feitizos, celebramos o Entroido, como só esta terra sabe facelo, con ledicia, forza e moita, moita maxia. Acompañádenos nesta danza e que o espírito do Entroido nos enfeitice ata o amencer, porque a velas hainas. Historia de Troia. Esta remontase a principios do tercer milenio antes de Cristo, durante o reinado de Príamo. Nen sequera podes ir tomar algo quentinho, ni mercar un mísero bocadillo para comer. Pero... esa deusa fortuna che bota unha man?